Cunha concentración ás portas do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra comezaron a súa primeira xornada de folga as traballadoras do servizo de cociña. Denuncian as súas condicións laborais. Aseguran que actualmente hai persoal de baixa e de vacacións, polo que son insuficientes. 3 de baixa, 1 de vacacións, o sea, ahora mesmo hai 4 traballadoras traballando. Non se pode estar así, cubrindo todos os turnos, deixan unha sola de tarde, deixan unha sola os fines de semana, e hai traballo suficiente como para ter 2 persoas de mañá e de tarde os fines de semana e de luns a venres 3 de mañá e 2 de tarde. Que é o que nos pedimos, pero a empresa di que non van a seguir esos ratios e que non van a facer iso. Hai 2 anos que asumiu o servizo a empresa Servicio Personas e Salud, pertencente ao Grupo Quirón. Dende entón implantáronse cambios na xestión da cociña que dificultan moitas veces a xestión dos menús especiais. Que si é verdade que ti antes traían xa todos os días, e chegaba pola mañá, ti as regenerabas e tal, pero agora a traen por semana. Entón hai veces que non chega a comida. Entón teñen elas que estar a buscar que facer, que poñer, que dar, que eso non é traballo delas. Además, elas son auxiliares de cociña, non son cociñeiras, non teñen que cociñar. Que non hai ninguna cociñeira, son todas auxiliares de cociña. O pasado xoves mantiveron un encontro coa empresa para buscar unha solución e evitar a folga, pero a reunión rematouse en acordo. Tivemos unha reunión o xoves pasado coa empresa, aos 10 minutos 15 levantámonos da reunión, porque se dixeron que iban a traer un encargado, que empeza o día 23 de xuño, dixeron, o sea, falta todo o mes, pero de cubrir todo o persoal como hasta ahora din que non é necesario. E nos dixemos que sí que é necesario, e eles veñen impoñendo que non. E non quixeron dar marcha atrás, entón nós tampouco vamos a dar marcha atrás. Dende o cadro de persoal temen ademais que a empresa aplique políticas de reducción de persoal. Así manterán polo de momento o seu calendario de movilizacións. Volverán facer folga os martes 17 e 24 de xuño e o 1 de xullo.